Hola, chamome Lucía. Os recomendo este libro porque me gustó moito. Se chama El primer vuelo de Kat, da colección Supernas. Escribí uno, Pau Lua. As ilustracións as fixo Lidia Fernández. É de letra grande e vai nunha nena que vai a un colexio de poderes sobrenaturais e conoce a 4 amigas. Fai unha carrera e gana. Eu recomendo este libro a nenos e nenas de 6 anos hasta 10 anos.